tardes a todos e a todas. Benvidas e benvidos ao primeiro Festival Infantil na Volta. Moitas grazas por acompañar esta tarde tan especial, na que a música e o baile tradicional galego serán os grandes protagonistas. Este festival nace con un espírito moi claro, crear un encontro pensado especialmente para os nenos e nenas das escolas de baile e música tradicional. Un espazo onde compartir escenario, coñecer outros grupos e seguir mantendo viva a nosa cultura a través das novas xeracións. Ademais, estamos nunha época perfecta para iso. A primavera é tempo de encontros, de festas e de volver a encher as prazas de baile e de música. Durante aproximadamente unha hora e media poderemos desfrutar das actuacións de 3 asociacións culturais que traballan día a día pola conservación e difusión da tradición galega. Cada unha delas ofrecerá-nos alrededor de media hora de actuación cos seus grupos infantís. Nesta primeira edición acompañarános a Asociación Cultural Nemet, que ven dende Carballo. E tamén a Asociación Cultural Camiño Real de Poulo, que chega dende Ordes. Agradecemos moito que aceptasen a invitación para formar neste primeiro encontro. E, por suposto, tamén actuarán os grupos da casa, da Asociación Cultural Santa María de Torás, organizadora deste festival. A Asociación Cultural Santa María de Torás leva traballando pola música e o baile tradicional galego dende o ano 1981. Este ano, ademais, é un ano moi especial para a nosa asociación, xa que celebra o seu 45 aniversario. Durante todo este tempo pasaron polas súas escolas moitas xeracións de bailarines e músicos que contribuíron a manter viva a nosa tradición. Na actualidade, a asociación conta con grupos de todas as idades, dende os máis pequenos ata os máis veteranos. É algo especialmente destacable o gran número de nenos e nenas que forman parte das escolas. Entre todos os grupos infantís suman máis de 80 alumnos que aprenden e desfrutan da música e do baile tradicional galego. Antes de comezar, queremos agradecer o traballo de todas as persoas que fan posible actividades como esta. Profesorado, familias, colaboradores e, por suposto, os propios nenos e nenas que subirán hoxe ao escenario. E tamén a todos vós por estar aquí acompañándonos e apoiando a cultura galega. E agora sí, chegou o momento de comezar. Preparados para unha tarde chea de música e baile tradicional? Pois damos comezo ao primeiro festival infantil Na Volta. E para dar comezo a este festival infantil na Volta, imos recibir a nosa primeira asociación convidada. Chegan dende Carballo a Asociación Cultural Nemo, unha entidade que naceu no ano 2002. Foi creada por antigos componentes do grupo de baile tradicional Alfredo Grañas e das pandereteiras Xodreira, que decidiron continuar traballando pola cultura tradicional galega a través dunha nova asociación. O nome de Neme rende homenaxe á denominación celta do Monte Neme, un lugar moi simbólico para a xente de Carballo. Un dos pilares fundamentais da asociación é a súa escola de baile e música tradicional, que na actualidade conta con alrededor de 160 alumnos de todas as idades. Dende a súa aprobación, Neme dedícase ao estudo, investigación e divulgación do folclore galego, especialmente na que ten que ver co baile, a música, o canto e tamén a indumentaria tradicional. E hoxe traemos unha mostra do traballo que realizan os seus grupos máis novos. Sobre o escenario veremos actuar aos grupos pandeirolos, churrusquiños, polveretas, charabiscas, axóuxeres e faracuñas que nos interpretarán distintas pezas do noso repertorio tradicional. Así que imos recibir un forte aplauso á Asociación Cultural Nemen de Carballo. Comenzamos coa música tradicional. No escenario recibimos o grupo pandeirolos, que interpretará Agarrado de Cambre e Aiva de Libre. Un aplauso para eles.
a música. Sabe actuar o grupo Volvoretas, que interpretará a Muñeira de Miñón. Un aplauso para ellos. Seguimos agora co baile. É a quenda do grupo Charavistas, que nos bailará a Muñeira de Iago. Adiante!
Seguimos con más baile. Agora é a quenta do grupo Churrusquiños, que nos interpretará unha muñeira. Adiante. Voltamos á música tradicional. Recibimos ao grupo Axóxenes, que nos interpretará a muñeira de Maneo de Berta. Un aplauso para eles.
Seguimos jugando. É o turno do grupo Parangullas, que bailará a Muñeira de Caión. Adiante.
Seguimos con música. Volvemos al escenario a los boleros, que interpretarán como Mariano Martínez. Un fortísimo aplauso. Nuevamente Pedro Duvalde. Regresan las charamistas, que en esta ocasión bailarán Pachota. Recibimos un fortísimo aplauso. Raúl, explícate de si la conozco para que se gana, que se sentaron por favor.
Asociación Cultural Neves. Suben ao escenario os xóuxeres que interpretarán Xo de Muñeira de Carballo. Un forte aplauso. Continuamos agora co noso festival definindo outras asociacións combinadas nesta tarde. Chegan desde o Concello de Ordes os amigos e amigas da Asociación Cultural Camiño Real de Pouro. Un grupo que, ao igual que as demais asociacións presentes hoxe, traballa para manter viva a música e a baile tradicional galega, transmitindo esta tradición ás novas xeracións. A Asociación Cultural Camiño Real de Pouro comeza a súa andaina alá polo 2003, cando 8 rapaces da parroquia sentiron a chamada da música tradicional e se xuntaron para comezar a tocar e a bailar. No que inicialmente era un grupo pequeno, pouco a pouco foi llegando a chegar á actualidade, e conta con máis de 60 membros de distintas idades que semana a semana se xuntan para aprender a gozar da música tradicional. Desde fai 4 anos contan con Pichi Abollado e María Vidal como mestres de canto, pandeireta e baile. Marcos Varela, mestre de percusión e gaita. Con eles, a asociación trata de reproducir o máis fielmente posible as pezas de gallegos por todo o territorio galego. Nesta ocasión acompañarán alrededor de 35 bailarins e músicos que nos traerán unha pequena mostra do seu repertorio tradicional. Durante a súa actuación poderemos escoitar e ver peces como Miguel de Ouvido, Ángel de Gargomala, a Ribeirana de Pasodoble, de Diñario de Abreu. E tamén a peza no Magosto, que completará a súa actuación desta tarde. E aproveitamos tamén para adiantar que o primeiro sábado de Febreiro ás 5 na Casa de Corpos de Labias celebrarase o seu festival infantil dende o Coro. Un festival no que tamén participará a Asociación Cultural Santa María de Torás, xunto coa Asociación Cultural Camiño Real de Pouro, a asociación organizadora do festival e
la Asociación Cultural de Plantas de Aldeia, de Cangas. Así que estáis todos convidados a acompañarnos de varias actividades. E agora sí, recibimos un fuerte aplauso a Asociación Cultural Camino Real de Pueblo de Ordes.
Pero, pasa kung may tambay yan. Oo, yun. Nagawag ka po ito. Iniziamo ora un momento del finito a casa. Y aquí en la Asociación Cultural Santa María de Torás, organizadora de este primer festival infantil La Bola. E ilusionar a los pequeños de nuestra asociación. Bienvenidos al grupo Seminario, formado por las niñas de alrededor de 6 años. Interpretarán a Muñeira de Sabachanes. Hoy se está despliegue a Singueiro. Un fuerte aplauso para ellos. Ben pabuçuyuz.
un equipo posterior. Un grupo formado por 15 nenas e nenas de entre 8 e 10 anos. Bailarán a foto de taller de Milagro, do Concello da Laracha. Fortísimo aplauso.
Carabineros cantará Manea, Muñeira y Agarrado de San Román. Un forte aplauso.
Interpretarán acompañados por o noso grupo de gaitas de percusión a Muñeira de Pradera. Un forte aplauso. Esta ocasión interpretarán las luces pandereteiras a Jota Muñeira de Portugal. Está recollida tamén no Concello de Aradores. Un forte aplauso para eles.
seguir un grupo mirando a voi, que interpretará o rodeiro de Pascales, a mi lado, reunido no Concello de Lloro. un fuerte aplauso. Una niña de tierra de moros, sale de España con cadenas de oro. Cada vez que la niña bailaba, las delanteros se le voleaban.
Queremos dar os nosos parabéns a todos os nenos e nenas que hoxe subiron a este escenario e que nos fixeron disfrutar unha tarde chea de música e baile tradicional. Antes de rematar, as provincias locales e as centrais queren ter un pequeno detalle da súa solución que nos acompañaron neste pequeno evento festival. Para facer entrega destes recordos, convidamos a que se achegue o presidente da Asociación Cultural Santa María de Torás. En primeiro lugar, pedimos que se achegue unha parella de conselleiros da Asociación Cultural de Ramallo para recoller un pequeno detalle. Un forte aplauso para eles e para toda a Asociación Cultural Leme por acompañarnos hoxe neste festival. A continuación, convidamos a que se achegue a parella de conselleiros da Asociación Cultural da Catedral de Poulo de Ordes. Moitas grazas tamén á Asociación Cultural Camiño Real de Poulo por compartir esta tarde connosco. E agora, tamén pedimos a parella de representantes da Asociación Cultural de Santa María de Torás para a entrega do detalle. Penso que non saber de forma personal. Queremos agradecer a participación das asociacións convidadas, de todos os nenos e nenas que actuaron, das familias e de todas as persoas que fixeron posible este festival. E por suposto tamén a vos, público, por acompañarse e apoiar a nosa música de este ano.